Bo día. O próximo 12 de xullo os galegos e as galegas estamos chamados ás urnas. A posición do BNG sobre a decisión que toma Feijóo é coñecida, polo tanto non imos reiterala, e agora o que toca é activarse para poñer en marcha o cambio galego e poder afrontar con garantías a reconstrución e reactivación económica e social do noso país. Se antes do COVID-19 era urxente un cambio galego, agora é absolutamente imprescindible. Veñen tempos difíciles e non imos dicir que temos solucións máxicas para todos os problemas, pero sí imos decir que Galiza pode sair adiante se cambia un rumbo que nos fai ir a menos, porque este é realmente o balanzo destos 11 anos do Feijóo, unha Galiza que vai a menos, con menos emprego, con menos poboación, con menos igualdade, menos industria, menos sanidade pública, menos solidaridade e menos autogoberno. Un Feijóo que pensa que pode esconder 11 anos de retroceso detrás dunha pandemia. Por iso convoca eleccións no medio dunha crise e unha emerxencia sanitaria, porque quizáis pensa que así pode salvar o seu naufraxio electoral. Mais estou convencida de que os galegos e galegas van tomar nota do seu oportunismo e van tomar nota dun presidente que, en vez de responsabilizarse no medio da maior crise dos últimos anos, púxose de perfil e o único que liderou foi a manipulación mediática da TVG para facer campaña encuberta durante estes 2 meses. Ante unha crise, a cidadanía espera gobernos que se anticipen, se responsabilicen e cooperen. Mais nesta crise, o goberno do PP nin se anticipou, nin colaborou, nin se responsabilizou. O contrario, Feijóo escondeuse detrás do mando único para non asumir responsabilidades e foi incapaz de anticiparse. Non protexeu ao persoal sanitario, non protexeu as persoas maiores nas residencias, nin tampouco está facendo nada para axudar as miles de persoas que están nun ERTE, as miles de persoas que non teñen ningún tipo de prestación, nin tampouco as persoas autónomas que ven como outros gobernos autonómicos están poñendo axudas directas mentres o goberno de Feijóo lles destina 0 euros no medio da peor crise dos últimos anos. Pero tamén esta crise fixo agromar de novo o mellor da sociedade galega, fixo agromar a ese pobo solidario que planta cara á adversidade, demostrándonos que somos moito mellores os galegos e as galegas que o goberno do Partido Popular. Merecémonos máis e se cambiamos o rumbo poderemos saír todos e todas deste burato. Se algo temos claro no BNG é que Galiza ten un enorme potencial, que temos recursos, enerxía, creatividade, capacidade para poder erguernos no medio desta situación e poder construir un país novo. Ese é o reto e o compromiso do BNG, dar o mellor de nós mesmos no medio desta pandemia e reconstruir o país a través dun cambio galego. E cando falo de poñer en marcha un cambio galego, quero decir 3 cousas. A primeira, un cambio feito desde nós e para nós, con políticas pensadas desde a nosa realidade e para poñer o país a producir. A segunda, un cambio sólido e solvente, con políticas serias que poñan a vida das persoas no centro. E a terceira, un cambio social centrado en garantir un presente e un futuro digno ás persoas que viven no noso país. Sabemos que temos por diante un reto que é enorme. Sabemos que estamos vivindo un momento extraordinario que precisa altura de miras, que precisa de política con mayúsculas e de liderados responsables, xenerosos e incluíntes que estean á altura do tempo histórico que estamos vivindo. Este tempo que vivimos non é o tempo da confrontación gratuita, do regate corto, nin das artimañas partidistas. Por iso teño que dicilo, este non é o tempo de Núñez Feijóo. O candidato do PP quédalle grande Galiza, porque este momento que vivimos exixe xusto o contrario do que el fai. Este é o tempo de sumar, de construir, de poñer por diante sobre calquera outra cousa os intereses do pobo galego e a vida das persoas. No BNG
Ao longo destes meses de crise actuamos con lealdade a Galiza, con lealdade aos galegos e as galegas e con responsabilidade, e é o mesmo que queremos e que imos seguir facendo. E nesa liña quero deixar moi claro que a miña primeira decisión no caso de ser elexida presidenta da Xunta será convocar a todos os axentes sociais e políticos do país para construir un gran acordo que permita a reactivación económica e social de Galiza. Porque Galiza ten que estar por diante de todo, ten que estar por diante das siglas e dos intereses partidistas. E este é o momento de demostralo, de ter altura de miras e de facer política con mayúsculas ao servizo das maiorías sociais. Nestes 2 meses de confinamento cambiaron moitas cousas, pero podo asegurarvos que hai algo que non cambiou en min. Non cambiou as ganas e a ilusión por ser a primeira muller presidenta da Xunta de Galiza e demostrar que hai outra forma de facer política e outra maneira de entender o país. E agora teño máis convicción, máis ilusión e un compromiso reforzado porque o contexto tan difícil que vivimos fai que sexa máis importante poder poñer en marcha o cambio galego que representa o BNG. Preséntome a estas eleccións para ser unha presidenta centrada en erguer o país, en coller da man a todas as persoas que quedaron sen emprego, a mocidade que non quere vivir nunha precariedade perpetua, coller da man a todas as mulleres que estiveron ao pé do canón nestos momentos tan duros na sanidade, nos supermercados, nos traballos de limpeza e coidados, que se algo nos demostraron nesta crise é que son esenciais. Temos que pagarlles unha débeda dignificando estes empregos e, sobre todo, mellorando os seus salarios e as súas condicións laborais. Quero ser presidenta de Galiza para coller da man as persoas autónomas que están angustiadas por o seu futuro, para garantizar unha sanidade pública universal, unha sanidade de primeira, e para que nunca máis teñamos que ver a pensión ás persoas maiores convertida no negocio duns poucos. Hoxe a sociedade galega demanda solidez, responsabilidade, solvencia e capacidade. E os galegos e galegas saben que todo iso é o que representamos no BNG. Somos unha forza política seria, con experiencia de goberno contrastada. Aí temos uns gobernos municipais que son un exemplo de que se poden facer cambios transformadores e estamos preparados e preparadas para gobernar, para poñer en marcha o cambio político que necesita Galiza. Queremos poñer en marcha un cambio galego que significa unha Galiza viva no económico, apostando pola creación de emprego, pola industria, polos sectores productivos, tamén pola innovación, pola ciencia, apostando por poñer en valor o noso, por acabar co espolio e defender que os recursos que temos teñen que poñerse ao servizo do país para crear emprego e para xerar riqueza e futuro. O cambio galego tamén significa unha Galiza xusta no social, que se poña no centro as políticas do coidado, a vida das persoas. Hai que atender a emerxencia social que temos por diante, rescatar os servizos públicos, recuperar para a xestión directa as residencias de maiores e, en definitiva, garantizar unhas condicións salariais e laborais dignas ás maiorías sociais do noso país. Un cambio galego que tamén significa unha Galiza forte que teña un autogoberno real para poder darlle unha mellor resposta aos retos que temos por diante. Necesitamos un goberno galego que non se poña de perfil ante as dificultades, sino que este disposta a liderar o futuro deste país, un goberno que sexa digno do seu pobo e que non baixe a cabeza ante os intereses alleos ou os intereses das direccións madrileñas dos seus partidos. E, finalmente, un cambio galego tamén significa unha Galiza con futuro, unha Galiza que ofreza oportunidades, que aposte por poñer en marcha un novo modelo económico e social e que estableza tamén unha nova relación co territorio, co medio ambiente, coidando a terra e a biodiversidade. En conclusión, o vindeiro 12 de xullo temos a oportunidade de apostar por algo diferente, de vacinarnos frente ás políticas fracasadas do PP e do centralismo
e poñer en marcha un cambio histórico nun momento excepcional e que Galiza teña por primeira vez unha presidenta do BNG, un goberno forte que sexa capaz de poder enfrentar o futuro e poder enfrentar o reto tan importante que como sociedade temos por diante. Si todos e todas as que queremos un cambio nos mobilizamos o próximo 12 de xullo, haberá un cambio galego e poderemos abrir unha etapa en positivo para o futuro de Galiza e enfrontar con garantías o proceso de reactivación económica e social, porque esa ten que ser a prioridade a partir do 12 de xullo. En o BNG somos conscientes do reto que temos por diante, por iso estamos traballando con seriedade, con rigor, con altura de miras e con seriedade. E nese camiño, pois hoxe no Consello Nacional que acabamos de celebrar, tomamos decisións importantes e unha delas ten que ver precisamente coas candidaturas coas que imos concorrer o próximo 12 de xullo. Hoxe o Consello Nacional do BNG decidiu revalidar o completo as candidaturas que aprobáramos xa en marzo, porque consideramos que son unhas candidaturas de excelencia, unhas candidaturas que son integradas por persoas solventes, representativas da sociedade galega, con coñecemento das necesidades que ten o noso país e tamén coa valentía para poñer en marcha o cambio galego que necesita o noso país. E desta maneira, pois serán cabezas de lista, no caso de Lugo, Olaya Rodil, no caso de Ourense, a compañeira Noa Presas, en Pontevedra encabeza Luís Bará, eu encabezo a candidatura da Coruña, pero fai ese papel de cabeza de lista o noso querido Xosé Luís Rivas, que todos e todas coñecemos como Mini. En definitiva, con estas candidaturas, cun proxecto sólido e solvente como que representa o BNG, enfrontamos con toda a responsabilidade, pero tamén con toda a ilusión e con toda a convicción de que o próximo 12 de xullo podemos abrir unha nova etapa que realmente nos permita enfrontar con garantías un proceso tan complexo, pero ao mesmo tempo tan importante como poder reactivar a sociedade galega que queda tocada despois de 11 anos de gobernos negativos do Partido Popular e dunha crise como a que nos deixa o COVID-19. Eu, por a miña parte, pois remato aquí esta intervención e quedo a disposición por se algúns dos medios de comunicación queren facer algunha pregunta. Moi ben, pois vamos a dar tempo para que se formulen preguntas. Ana, que Sí. están cursando algunha pregunta. Europa Press pregunta: onte Feijóo abriu a porta a reducir a campaña de 15 días a unha semana se había un acordo entre as forzas. Vai impulsar o BNG algún acordo neste sentido? Desde o BNG o que queremos impulsar é un gran acordo para que os medios públicos deste país deixen de estar secuestrados e ao servicio da campaña do Partido Popular. Eu creo que pois unha mostra de cinismo político que Feijóo, que leva ao longo desta crise utilizado os medios públicos para facer campaña electoral encuberta, agora diga que quere facer unha campaña curta de baixa intensidade. Creo que é un sarcasmo e unha mostra de cinismo político. O que temos que darlle garantías á cidadanía para que poda contrastar que nos xogamos nestas eleccións, para que poda coñecer as diferentes alternativas á hora de enfrentar a situación e á hora de enfrontar os retos de futuro. E se Feijóo pensa que vai poder amordazar a oposición na campaña, desde logo equivócase. Necesitamos garantías sanitarias e tamén garantías democráticas na campaña. Eu xa sei que o que el lle gustaría é seguir el
únicamente pois monopolizando os medios, facendo campaña encuberta na TVG, pero ese tempo rematou e o tempo en que a sociedade poda escoitar todas as voces e o pluralismo que realmente a representa. A veces pode complicarse a creación dunha coalición de esquerdas en Galicia no caso de que lle den os números e pode, digamos, complicar esta coalición a falta de acordo co PSOE en Madrid para as prórrogas do estado de alarma e o acontecido coa reforma laboral de Bildu? Ben, está claro que Galiza non é Madrid, que en Galiza temos unha dinámica propia e que se o día 12 de xullo os galegos e galegas, como así espero, apostan porque o Partido Popular perda a súa maioría absolutista, pois teremos a altura de miras e a responsabilidade de responder á demanda que fagan os cidadáns nas urnas. Moi ben, vamos a esperar un pouco por se hai algunha pregunta máis. Ana, creo que podemos dar por finalizada a comparecencia, se te parece. Ben, pois, moitísimas grazas e, como sempre, transmitirlle todo o apoio e solidaridade ás persoas que perderon a un ser querido nesta crise, desexar que aquelas que aínda teñen algún tipo de contagio polo virus se recuperen pronto e, sobre todo, seguir pedindo moita prudencia e responsabilidade porque estamos nunha fase que é moi delicada e tamén depende da nosa responsabilidade individual e colectiva que non haxa ningún retroceso e que podamos seguir avanzando. Moitísimas grazas. Bo día.